Aguiño degustou máis de 400 kilos de navalla na súa saltación. Centenares de persoas achegáronse para degustar este bivalvo preparado con mimo polos cociñeiros. A lonxa e o peirao de Aguiño encheronse onte de xente que non se quixo perder a 9ª festa da navalla. En total degustáronse 450 kilos deste bivalvo que estiveron a preparar os cociñeiros e cociñeiras dende ben cedo. Temos que adiantar un pouco. Mais, bueno, ainda hai sardiñas, hai empanada, hai un pouco de todo. Está collendo auge, este ano publicitámoslo ben, entón seguro que este ano vamos a ter máis xente que nunca. As colas antes de arrancar e repartir as racións así o facían prever. Este ano a navalla que se comercializou alcanzou O tamaño especial, o tamaño nós contamos que temos para 1.200 racións, máis ou menos, ou 1.300. E compartiu parte do seu segredo á hora de cociñar a navalla. Damos na plancha un poquinho de aceite con allo e perexil, botamos a navalla, en canto empeza a abrir, daslle unha volta cunha pinza, e cando, outros 10 segundos ou así, xa saques está lista, porque a máis este tamaño faise moi rápido. Ata Aguiño desprazouse o conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, quen degustou as navallas e afirmou que as festas no verán en Galicia son fundamentais para entender a nosa forma de ser e para entender os nosos veciños, non? E é certo que hai moitas festas e esta de Aguiño quero agradecerlle á Comisión a súa recuperación, a posta en valor e ademais nun día como hoxe que está estupendo, non? E podemos ver a calidade das navallas, a demanda que hai por parte da xente e quero felicitalos e animalos a vir a esta festa, a vir a do Percebe que tamén se fai e a todas as festas, sobre todo as do marisco, en toda Galicia. Sinalou tamén que a través destas exaltacións dase a coñecer o produto do mar galego aos visitantes. Sobre todo cando ten unha calidade como a que temos este ano aquí, non? Que vemos que son unhas navallas estupendas, dun tamaño, tremendo e ademais con un gran sabor, gracias tamén á preparación que fan aquí, non? Por lo tanto, eu creo que potenciar todos os nosos produtos tamén e a navalla tamén. Creo que hai suficiente produción por hora para que nos sigan comprando e demandando os nosos produtos, neste caso a navalla. O alcalde ribeirense Luis Pérez Barral apuntou que esta festa da navalla é xa un referente no calendario festivo da comarca. O que permiten é que os visitantes sexan coñecedores da alta calidade que ten este produto e, por tanto, unha vez cheguen á súa residencia, poden tamén comprar. Temos moitas empresas produteiras en Ribeira que xa están mandando produto a moitas zonas de toda a Península Ibérica por mensaxería rápida, é dicir, podemos comprar unhas navallas de Aguiño en menos de 24 horas, delas en calquera punto da Península Ibérica, grazas ao traballo tamén que están facendo dende as confrarías. No Concello xa que recordou que o sector do mar representa máis do 30% do Produto Interior Bruto de Ribeira. Con esta festa quérese tamén dar máis valor aos produtos do mar ribeirense. Que tamén esperamos que a navalla siga cada vez incrementando o seu valor, a súa demanda e, por tanto, tamén que podamos chegar a ser unha festa de interés turístico galego para a festa da navalla. E afirmou que estas festas gastronómicas onde se enxalzan os produtos do mar. A festa que cada vez vai a máis grazas ao traballo dos navalleiros, pero tamén a Comisión de Festas este ano fixo un esforzo excepcional en promocionar esta edición. Dentro do Concello de Ribeira, evidentemente, estamos apoiando de maneira decidida esta celebración e ademais podemos ver como hai un produto de primeira calidade que exquisito que sae das nosas augas, como é a navalla, pero tamén está poniendo en valor un produto do mar que lle dá de comer a moita xente. Aguiño volveu a degustar a navalla, un produto que ano a ano está a ter máis presenza na lonxa local e que segue a conquistar os padais de quen a proba.